Buenos días. Bueno, poño aquí. Voucho cobrar por elo, Que? Bueno, hoxe despisteime algo. Ali seguimos calantes. Bueno, moi bo día a todos e a todas. Vamos a dar comenzo a esta rolda de prensa hoxe martes, día 2 de abril, que se debía celebrar pois o venres como final de semana, pero como foi Venres Santo, pois pospuxemos a celebración da Xunta de Goberno e o pleno tamén ordinario correspondente ao mes de marzo para hoxe. E vou a informar dos asuntos máis relevantes do día. Esta semana mobilizamos 1,5 millóns de euros dos que se beneficiarán, como sempre, os veciños de toda a provincia de Pontevedra. E o detalle, 180.000 euros que van destinados para o contrato de patrocinio dos partidos internacionais das seleccións femininas e masculina de balonmán, 200.000 euros para mellorar e modernizar infraestructuras deportivas en 2 concellos, outros 200.000 euros para a creación e o mantemento dos servizos de normalización lingüística dos concellos e case 1 millón de euros que irán destinados a 5 concellos da provincia, ao abeiro do Plan Máis Provincia, para realizar investimentos e contratar persoal. E, como decía, tamén temos en pleno, celebraremos a partir das 12 da mañán, como asunto máis importante da orde do día, a aprobación do expediente de contratación do Servicio de Conservación Integral da Rede Viaria da Diputación de Pontevedra. Un contrato que está dividido en 3 lotes, zona norte, zona centro, zona sur, e que vai a ser para os vindeiros 4 anos e que sae con un importe de 38,9 millóns de euros. Comezamos por un asunto que xa temos falado aquí, que é o que fai mención aos partidos de balonmán da selección española femenina e masculina, onde tivemos aquí unha presentación da man da Federación Galega de Balonmán e que terá lugar no Porriño e en Lalín nas próximas datas. Fai unha semana aprobamos o expediente de contratación do patrocinio, ao que destinamos 179.000 euros e agora estamos xa aprobando a súa adxudicación. E como lembraredes, estamos a falar de que este domingo en Porriño se celebrará o partido da selección de balonmán femenina entre Azerbaiyán e España, partido clasificatorio para o Campeonato de Europa, e logo, o 8 de maio, en Lalín, pois ali a selección masculina de España enfrontarase a de Serbia nun partido clave para a clasificación para o Campeonato do Mundo. Deporte, que sabedes que é unha área estratégica para este equipo de goberno, é un dos nosos obxectivos é fomentar, promover e difundir o deporte e sempre colaborando con todos os concellos e tratando de chegar a todos os recunchos da provincia. Como vimos de comprobar o pasado xoves que grazas ao esforzo da Diputación, celebrouse a final da Copa Galicia de fútbol sala femenino nas instalacións de Príncipe Felipe, pois estes eventos o que fan é que a provincia tiña unha enorme visibilidade, unha visibilidade que vai a porse de manifesto nos próximos meses, ca celebración de eventos como estes que estou a comentar de balonmán ou mesmo pois o que terá lugar en agosto ca Volta Ciclista a España. E seguimos falando de deporte. Máis concretamente, o facemos tratando de inxetar novos fondos aos concellos a través do Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas. E hoxe aprobamos axudas por un valor de 200.000 euros dos que se beneficiarán os concellos de Astrada e Baiona para mellorar as súas infraestructuras deportivas municipais. No caso de Baiona, recibirá 81.000 euros para acometer a reforma do campo de fútbol de Aral. E no caso do Concello da Astrada, recibirá 120.000 euros, co que se vai a impulsar unha importante mellora nas instalacións das piscinas municipais da vila. E logo, cambiando de terzo, falamos da nosa lingua, o
o galego. E hoxe, na Xunta de Goberno, vimos de aprobar as bases da subvención para a creación, o mantemento e o reforzo dos servizos de normalización lingüística da provincia, dotado con 200.000 euros. Están destinados a concellos e outras entidades locais de similitude aos concellos. Por exemplo, no caso concreto para a creación deste servizo, os posibles beneficiarios poden ser os concellos de menos de 50.000 habitantes, as agrupacións de concellos, mancomunidades e tamén as entidades locais menores. E logo, para o que é o mantemento e o reforzo, tamén estes 4 grupos de posibles beneficiarios, pero, bueno, aquí, lóxicamente, sempre e cando xa teñan o Servizo de Normalización Lingüística creado no momento no que se publiquen as bases no Boletín Oficial da provincia. E logo, pois, aquí tamén poden ter a opción, na parte do mantemento e reforzo, pois, contratar máis persoal ou incluso ampliar a xornada laboral do personal co que xa conta. Recibirán un máximo de 35.000 euros no caso da creación, financiando o 100% dos gastos, e no caso de mantemento ou reforzo recibirán un máximo de 25.000 euros, chegando a sufragar o 80% dos gastos. Terán un mes, todos os posibles beneficiarios, para solicitar axuda, un mes que se contará a partir da publicación no Boletín Oficial da provincia. E logo, rematamos, como sempre, con máis recursos que destinamos aos concellos a través do Plan Máis Provincia, que sigue beneficiando aos concellos da provincia de Pontevedra de menos de 50.000 habitantes. En total, hoxe, aprobamos 950.000 euros para 5 concellos. Son Baiona, Barro, Cambados, Astrada e Mondariz. E logo, nas notas de prensa que remitiremos, irá de xeito detallado, pero salientar, a modo de resumen, que no caso da liña 1 de investimentos máis de 650.000 euros que irán para os concellos de Baiona, Astrada e Mondariz, e logo na liña 3 de creación de emprego estamos a falar de 295.000 euros para a contratación de 24 persoas desempregadas nos concellos de Barro e Cambados. E con respecto á liña 1, a de investimentos do Plan Máis Provincia, compre salientar que vai a permitir que nos concellos de Baiona, Astrada e Mondariz se financen obras ao 100% con fondos da Diputación. Aquí, a través de diversas achegas. No caso de Baiona e Astrada, o diñeiro que destinan do Plan de Infraestructuras Deportivas lle suman os fondos do Plan Máis Provincia para realizar importantes obras e melloras no eido de instalacións deportivas. Como dicía, a Estrada vai a dispoñer de 455.000 euros para a reforma e mellora das instalacións das piscinas municipais e, no caso de Baiona, pois 327.000 euros. O sea, unha parte que procede do Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas e outro da liña 1 de investimentos que será para a reforma do campo de fútbol de Aral. E no tema de Concello de Mondariz, tamén obra financiada ao 100% con fondos da Diputación, que é para actuar no campo de fútbol, en realizar tamén unha zona de deporte na Lagoa, e aquí os 73.000 euros do Plan Máis Provincia, pois hai que sumarlle os case 400.000 euros do Plan POUM 2030. Por tanto, 475.000 euros para actuar nunha zona deportiva importante para Mondariz e fondos totalmente 100% da Diputación. E no que vai de ano xa aprobamos máis de 14 millóns de euros para os concellos da provincia, insisto, de menos de 50.000 habitantes. E, de feito, pois, os concellos teñen ata este xoves para presentar todas as solicitudes do Plan Máis Provincia nas 4 liñas que existen. E logo, para rematar, xa digo, facelo de xeito moi breve, porque na sesión ordinaria do Pleno entrará máis ao detalle, pero vos quero
deixar unhas pinceladas e repasar os asuntos máis relevantes deste pleno ordinario. En primeiro lugar, como decía, se vai proceder á aprobación do expediente de contratación do Servicio de Conservación Integral da Rede Viaria da Diputación de Pontevedra. Un contrato que está dividido en 3 lotes, zona norte, zona centro e zona sur. O primeiro correspóndese ca zona norte da provincia e sale a licitación por un importe total de 13,9 millóns de euros, 3,4 millóns de euros ao ano. O da zona centro ten un orzamento global de 13 millóns de euros e por ano serían 3,2 millóns de euros. E a zona sur ten un total de 12 millóns de euros e 2,9 millóns de euros ano. Xa digo, aquí estamos a falar con IBE incluído. Ano 2024, xa transcurriu uns meses, lóxicamente o proceso todo será despois resolverase no segundo semestre, así que este ano o que vamos a licitar importe menor, van a ser 3,2 millóns de euros. O contrato sae a licitación por un período de 4 anos cunha posibilidade dunha única prórroga, así que o importe total dos 5 anos de contrato ascende a un total de 38,9 millóns de euros. E isto, xa digo, é a suma do importe do conxunto dos 3 lotes e, ademais, esta contía irase abonando ás empresas adxudicatarias de xeito anual e tirá unha partida orzamentaria específica cada ano nos orzamentos da Diputación. Segundo punto, seguimos tendendo pontes cos concellos, en este caso con Sanxenxo, Porriño, Valga e Silleda, que o que van a facer é delegar na Diputación o cobro de diferentes impostos e tasas. Modificamos o cadro de persoal e RPT para crear novos postos de traballo. Vamos a crear 4 novas prazas e amortizamos 3. Isto, trátase de adaptar os recursos humanos e materiais ás necesidades da Diputación. E, por último, debateremos 2 mocións. Unha do Grupo do Partido Popular, no que ten que ver a solicitude que facemos ao Ministerio de Transportes para que arranxe dunha vez as estradas de titularidade nacional que están nun estado lamentable dentro da provincia. Logo, outra moción do Partido Socialista referente ao transporte público. Eu, pola miña parte, era o que tiña a comentar e quedo ás pensas das preguntas que me... Ben, sabedes que o Ministerio de Transportes en materia de mobilidade son moitas as débedas que ten con Galicia os desprezos continuos. É dicir, vénseme, lóxicamente, o que está a pasar co tren, pero é que na rede viaria non só na provincia de Pontevedra, senón calquera que salga da provincia de Pontevedra ou se desplace a Madrid, se dá conta que non vai por unha estrada, que vai a veces por un camiño propio de outros lares. Por lo tanto, nós o que lle exiximos é que cumpla ca súa obriga, e a obriga é de ter a rede viaria nun estado óptimo, acorde ca capacidade que albergan todas esas vías, que xa digo, teño que decir que nunca estiveron tan mal como na actualidade. Eso o podemos, xa digo, insisto, comprobar en vías, pero de pequena e de alta capacidade, todas elas de titularidade estatal. Non, todavía non hai balance. Bueno, quedamos emprazados e vidos ao pleno.